As malas condicións do mar paralizan a actividade pesqueira en Ribeira. A lonxa local comercializou onte apenas 900 kilos de recurso. Os profesionais afrontan unha época difícil ao non xerar ingresos. Xaneiro estivo marcado polas borrascas que azoutaron a costa galega e febreiro arrancou coas mesmas inclemencias meteorolóxicas. Esta situación está a afectar de forma moi notoria o sector pesqueiro de Ribeira. Case a totalidade dos barcos están amarrados en porto, non está a haber actividade, polo que a lonxa local tampouco está a rexistrar ventas. Estamos prácticamente parados, levamos 20 días con toda a flota casi parada, polo menos toda a flota de arrastre, o cerco xa non traballa en estas datas, e Artes Menores tamén traballando moi en precario. Pero bueno, é extensivo a todo o mes de xaneiro, estes primeiros días de febrero. Os meses de inverno son ser duros para os profesionais do mar, pero este, en especial, está a afectar o sector e a cadea dependente da pesca e do marisqueo. Tens que ser unha época de traballo que nos sitúe nunha situación xa que arrancas o ano que vamos a ter que estar remontando o resto dos meses do ano, porque vai a ter un impacto moi grande, tanto na lonxa como nas empresas comercializadoras e empresas auxiliares como fábricas de xeo e outras. Esta semana o tempo deu algo máis de tregua, pero poucas embarcacións saíron ao mar, algo que se puido constatar nas poxas. Vendéronse 900 kilos de peixe, é dicir, nada para unha lonxa como a nosa. Nos normalmente estamos nunhas medias de en torno aos 100.000 kilos diarios. Un descenso moi pronunciado da actividade. Só queda agardar a que pasen os temporais e a frota poida volver ao mar, situación similar á que se viviu o pasado 2025 a estas alturas. O ano pasado empezou bastante mal tamén, xaneiro e febreiro foron malos, pero xa foi un ano excepcional, comparado con anos anteriores non hai precedentes, son os dous peores anos dende que hai rexistros, tanto en esta lonxa como na anterior. Nas últimas xornadas, o mal tempo deu unha tregua e non houbo alerta vermella no mar. Sen embargo, os pesqueiros non saíron apenas a traballar. Non hai condicións para traballar, pese a non haber alerta vermella, hai moitísimo mar de fondo e os barcos non poden traballar con seguridade. Entón, non é necesario que chegue a vermella como para que os barcos, sobre todo arrastre, que xa saen fora da ría, poidan traballar. Esta parálise da actividade pesqueira está a poñer contra as cordas algúns armadores e afecta tamén outros sectores, como os praceiros, ou non haber materia prima. Aquí, ademais dos empregados da lonxa, hai uns 30 almacéns de empresas que son exportadoras de peixe, o peixe xa non chega aos supermercados, que están buscando alternativas ao mellor na piscicultura e outras especies, pero afecta a todo, ao transporte, empresas que se dedican a transportar fora de Ribeira toda a nosa mercancía e a todo o sector. Todo o mundo está pasando mal, despois hai que seguir pagando impuestos, tasas e outros gastos que temos todos. Hai que seguir pagando almacéns, hai que seguir pagando a Portos de Galicia pola edificación, hai unha serie de gastos que non varían. E hai tamén un pequeno temor a que o mercado se enche agora de produto foráneo. Portos como a Coruña e Vigo capean mellor este tipo de temporais con máis produto de importación. Eso estámoslo vendo. E tamén beneficia en parte a acuicultura, a todo o peixe de piscifactoría. Aínda que destaca a calidade do produto galego como factor diferencial para que o peixe local regrese con forza ao mercado.